O profeta Ezequiel apareceu 450 anos despois da morte do rei David. Non obstante, o profeta Ezequiel escribiu as ensinanzas proféticas de Deus, quen dixo: "O meu servo David será príncipe". Podemos entender facilmente que este David non se refire ao David físico, senón ao David profético, é dicir, ao David espiritual, non si. Vexamos Ezequiel, capítulo 34, versículo 24. Eu, o Señor, serei para eles o seu Deus, e o meu servo David será príncipe no medio deles. Deus dixo: "Eu serei o seu Deus". Esta é unha expresión moi importante. Deus non lle prometeu cegamente a ninguén que sería o seu Deus. Prometeu, dicindo: "Serei Deus dos que teñen este tipo de fe", non si. Vexamos o capítulo 31, versículo 31 de Xeremías. Velaquí os días, é o Señor quen fala, nos que pactarei coa casa de Xudá e co reino de Israel unha alianza nova. Deus dixo: "Eu serei o Deus do pobo que está na verdade da nova alianza". Vexamos o versículo 33. Velaquí o pacto que eu hei acordar coa casa de Israel despois deses días, é o Señor quen fala, hei meter a miña lei nas súas entrañas, escribireina nos seus corazóns, serei para eles, que será o seu Deus, e eles serán para min o meu povo. En que condición dixo Deus: "Eu serei o seu Deus"? Deus dixo: "Eu serei o Deus dos que estean na nova alianza e garden a nova alianza, e eles serán o meu povo". Continuemos co versículo 34. Xa ninguén terá que instruir o compañeiro, xa ninguén terá que instruir seu irmán, dicíndolle: "Respectade o Señor", senón que todos eles me farán caso. Desde o máis noviño ao maior, é o Señor quen fala, pois eu perdoareilles, que perdoará a súa iniquidade, e xa non me lembrarei máis dos seus pecados. Deus dixo: "Escribirei a lei da nova alianza nos seus corazóns e serei o seu Deus". Hoxe en día, hai xente que di con confianza: "Podo ir ao reino dos ceos porque creo en Deus". Porén, Deus nunca dixo que eles son o seu povo. Deus dixo: "Eu serei o Deus dos que están na verdade da nova alianza". En Ezequiel capítulo 34, Deus revelou a súa vontade de vir a esta terra en nome de David na verdade da nova alianza. O feito de que unha persoa apareza e diga "Eu son David" non significa que sexa David. En verdade, Deus debe aparecer coa verdade da nova alianza.